Vamos ver un resumo das novas que nos chamaron a atención esta semana no portal de Mancomún e un rápido repaso ao podcast publicado. Empezamos a semana falando da última actualización do sistema operativo móvil VPorts, Ubuntu Touch OTA 17, e mencionamos un interesante vídeo que fixo a súa comunidade. Comentamos a nova do curso sobre WooCommerce organizado pola aula CEMIT de Boiro en formato online, que empezará o 24 de maio. WooCommerce é unha das plataformas máis populares do mundo para construir un sitio web de comercio electrónico. Avisamos da próxima característica que incorporará LibreOffice. Un HUD ou Command Pop-up trátase dunha ventá emerxente que permite buscar os comandos presentes no menú e executalos. Trouxemos a nova do seminario online Fundamentos de Python para a xestión e automatización da rede, organizado polo CNTH e que terá lugar o 26 de maio. E rematamos a semana falando do asistente de licenza do Portal Europeo de Datos Abertos, que nos ofrece unha visión xeral de como aplicar as licenzas como reeditor ou distribuidor de datos abertos e como combinar varias licenzas. Foi publicado un novo programa de Mancomún Podcast, nesta ocasión sobre BioStatFlows, unha recompilación de software libre pensado para epidemioloxía. Neste programa falamos co creador da recompilación, Miguel Muiños, e de outras recompilacións semellantes como son EpiLinux e AudioFlows. Ata a próxima semana!